¿Quién le dio mi número al alcohol? ¿Por qué? Porque me está llamando. ¡Epa! Estamos en directo, Estamos ainda en directo en las redes. en riguroso directo. En directísimo directo. No hai directo Eu máis directo. vou esperar un pouco porque é a única cousa que te ocupaches ti desde que temos o programa e prefiero dar como 5 minutos de margen que non falle nada porque me extraña que o fixeras van a primeira. Hai que mandar botando un cara cousas nada máis empezar. É necesario. Non é botar en cara cousas, é, bueno, ser honesto, eu que sei. Sempre Prefiero curarme deste. sempre esperas o peor de min e nunca te decepciono. Vale, entón, funciona todo. En principio sí, a ver si nos poden poñer por aí polo chat se funciona todo, para que se quede tranquila a ¿Quién le señora. dio mi número al alcohol? ¿Por qué? Ai, eu porque non vexo o chat, eu non teño que entrar para ver o chat. Da Hostia, ti queres ver o ¿Quién chat? le dio mi número al Hostia, outro. ¿Por qué? Porque me está Pois eu non estou vendo o chat da peña. Mi má, que xa mal. ¿Quién le dio mi número al alcohol? Ai, que nada, tío. Olvídate, que foi yo. Nada, olvídate. Gestionas ti o chat. É que poñen que non se escoita, hoxe estou... Espero que fora de coña, non? Que se estea escoitando perfectamente, por favor. Non me troleedes en el primer dita, me juego mucho. Xa Pues unhas nada. mareadas, por favor. Despido che, listo. Todo perfecto, Carla, fíjate, escoítase, bien. A ver, que foi, hijo de puta? Espera. Eu estou en os comentarios. Entón teño que fiarme de que os comentarios... Podes entrar co móvil no stream e tes o chat. Ah, claro, con móvil, lá. Hostia, pues cómprate un ordenador como Dios manda, a mí que me dis. Se es la culpa mía que seas pobre. Puto choy me da este rollo. me está llamando. Increíble. Buf. Gracias a ¿Quién le dio todos. mi número al alcohol? ¿Por qué? Que pasou? Porque me está Tiene llamando. escritas as alertas, verdad? ¿Quién le dio mi número al alcohol? Non paran de darlle a seguir. Porque me está Ah, están chudando a seguir, claro. A cuenta da Telejaita grazas a min. No. Pois esos seguidores, a mitad son meus, que o sepas. mitad. Así que, eu pídome os brazos esquerdos, os dereitos para ti. Os dereitos son os vos, que son os das pallas. A non ser que queres facer como que te está facendo a palla a outro, que entonces palla de zurda, recomendamos. Palla de zurda siempre moi ben. Pois moitas gracias a todos que lle destes a suscribir, a seguir. Bueno, nosotros un montón. E que gracias, eso. Quero aquí, porque eu podo... Eu non entendo nada, eu non entendo ¿Quién le nada dio de mi Twitch, eu número non al entendo alcohol? nada. ¿Por qué? Porque me Gracias, está tío. llamando. Eu por agradecimiento non son bo, pero por rencor sí. Aquí está o chat, AK-14 aquí te estoy viendo, joder, aí tenemos el chat. AK-14 estanistas. ¿Para qué me dices que no se escoita, hijo de puta? Voy a ir a por ti, te voy a perseguir. Mira, escoítame, voy a ir a por ti, que me fixeches pasar sudor. Vale. Déxame, é que isto despois quero subilo a YouTube, así que temos un programa forrado. Sí, claro, esa é a técnica. Vale, pero vou ter que facer unha cosa, vou ter que silenciar as alertas porque me están volvendo loco. Bueno, as 3 ou 4 alertas que tuvo Firulais. Tuvemos como 20 e cada vez que hai unha alerta Sí. sona unha canción e a canción góstame. Todo que está a tua man son as ideas acojonantes. Poner unha canción. Pues, porque sea divertido. A que mola que haxa unha canción, chavales. Pillede aí que tengo razón e que soy el mejor. Bueno, tía, avísame cando poida empezar o programita, vale? Vale. A ver, espera, alertas. ¿Quién le dio mi número? O raro que estuvera ben, con Bryce non era así. Están dicindo que con Bryce era perfecto. o programa. Para, que hai pasta. Dios. Xente metendo mierda. No, non está metendo merda. Hai que darlle as gracias. La borrouseme. ¿Quién le dio mi número? Alexitor, se ha suscrito con Porque me Prime. está llamando. A ver, temos un problema. Carla non se entera de como vai isto. E estamos tendo un montón de problemas técnicos. Pero, Alexito, moitas gracias por suscribirse con Prime. E que non vos importe, pero vou quitar as alertas porque me está desvolvendo locos. Pero moitas gracias a todos. De verdad. E poden seguir suscribíndose ou prohibes ya a xente suscribirse. No, por como favor, que- suscribidevos. Espera que fai moito ruido a canción. Vale, podo xa. Podes darlle, veña, vamos a empezar a Venga, pues vou empezar o programa como se fora un programa normal, vale? E vou empezar dicindo a frase de benvidos a Todo Mal, o programa que fai directos en Twitch sin ter nin puta idea de como se fai en directo en Twitch. E agora vería a cabeceira. Cabecera. Pero como non temos nin puta idea, pois non imos meter. Por Poderíamos. certo, estou bebendo kombucha. E que iso que é un xarabe?
a droga da xente healthy, a Coca-Cola dos modernos. Se a xente bebera kombucha, o mundo sería totalmente distinto. Ti imagínate, como sería o mundo se, por exemplo, bebera kombucha Manolo de Xaniño? Pois moito Mellor, non creo. Moito máis aburrido. Diferente, Moito seguro. máis aburrido. A kombucha é gaseosa mal. Porque ten todo o malo da gaseosa, que é que sabe a mierda, e ten gas, pero sin o rico da gaseosa, que é o viño tinto que lle botas. Mira como están as cabezas, que eu a primeira vez que probei a kombucha dixen isto ten que estar buenísimo con ginebra. Ti entendes que a maioría da maior parte da nosa audiencia, como a min, falaslle de kombucha e é como se falaras de astrología ou de ciencias ocultas. Non sabemos o que é kombucha, lo siento. A kombucha é unha bebida así gaseosa que está ben, no, pero bueno, eu que sei. Mira, vou te enseñar unha cousa que me mandaron esta semana. Vale, que é increíble e desflipar todos. Resulta que nun programa, nos programas anteriores, pedimos que a xente nos mandara cancións para a cabeceira, porque pola pinta o señor Curtis Marcos Telejaita non lle gusta a miña entradilla de piriri. Si me gusta, solo que é mejorable. Sí. Entonces dixemos, a ver se alguén nos manda unha canción. E mandaronnos unha canción, tronco. Que dices? Vou poñer o audio, vou non rimar así, vale? A canción que nos mandaron para a cabecera. O sea, sí, vou poñer o audio. Unha persona que dixo, eu canto como para mandar unha cabecera a un programa. A ver, está ben? No. É divertida? Sí. Esforzouse? No. Si é divertida xa está ben. Non estamos aquí tampouco agora para juzgar. Vou volo poñer, vale? Venga. Todo mal, vai na vida polo carallo arriba. Vou escoitar a dous subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Increíble, mellor canción da puta vida. Poñelo me mato. Poñelo me mato, di. Xa tal, pero teño que poñelo, joder. Hostia, pues sería curioso non poñela e a ver si eres tan campeón ahora e te mata. A ver si das lo que prometes. Que facemos? Poñemos de cabeceira? Todo mal. Sí. Pero... Mira, son 3 frases e nada estudiei, Dios, merda. É malísima. Non podía falta estudiala, con que a escoitaras unha vez xa che acordaba que eran 3 frases. Aparte de vou escoitar a dous normales, gustoume moito. Sí. Que vai por aí, porque vales por 2 normales. Bueno, en fin, máis cousas que nos mandaron esta semana. É que isto é increíble. Bueno, esta canción a partir do próximo programa, o sea, este non. Veremos as ganas que teño de ter traballo. Pero metémoslo de cabeceira, vale? Outra historia que nos mandaron. Ti entende? Entroido. Chavales, xa nos diredes que tal o entroido. Se vos pasou algo curioso, algunha anécdota divertida, por favor, contádenosla por aí polo chat, vale? Porque vou vos contar unha anécdota dun fulano que ademais saleu de festa e ao chegar á casa ás 8 da mañán dixo, que fago? Vou para a cama? Non, vou escribir un mensaje a Carla. Por qué? Porque me quería contar o que lle pasou esa noite. Ajá. E ponme, hola Carla, escriboche desde Ourense. Xa mal. O entroido de Ourense foi un pouco como, non sei, o cumpleaños de Ketama. o entroido de Ourense foi tal que foi ao Mar Montes e dixo, calmarse un pouco. Entón, bueno, xente de Ourense. Bueno, entón dime, xa sabes que estes días estamos de entroido e son días, bueno, mellor dito, noites criminales. Vouche escribir o que me pasou hoxe á noite. Mándocho por aquí en vez do todo mal porque tedes moito mensajito e o que é o mellor lelo é todo. O caso. Teño un colega que sempre anda con pintas de cani, en chándal, zapatillas, medias roídas, collares, gorra. Pode ser este amigo de Mar Montes, ao mellor, sí, pode ser. Pois onte á noite, para jodelo, disfraceime del, así que as súas pintas. Quedamos e bueno, acabou facéndolle gracia.
O que non lle fixo tanta gracia é que ao final da noite topamos cunha rapaza que lle gusta e leva tempo meténdolle ficha. La cosa se pone interesante. Íbamos todos tan perdidísimos que a rapaza confundeuse e entroume a min en vez de ao meu colega. Nin 2 segundos apartei a rapaza coa coincidencia de ver o puño do meu colega xa na miña cara. 2 segundos, ao mellor pareceulle que foron 2 segundos, ao mellor foron 2 horas e media. Vamos, os dous en urxencias, el cun dedo roto pola hostia que me dou e eu co pómulo roto. Ufa. Espera, non acabou a historia. Ao salir de urgencias, fomos comer pulpo a de miña nai tan contentos. Besis. Hostia, hai moitas lagunas. Pero acabar as cousas malas comendo pulpo é unha forma de solucionar todo fantástico. Súa nai, ademais. Sí. David, acaba de romper o pómulo. Eu non sabía ni que o pómulo se podía romper. Sí, e é moi doloroso, Non vai pasar bonito agora, rapaz. E di, bueno, vamos comer o pulpo e tico de roto e tal. Carallo. A ver, nesta historia hai moitas lagunas. Primeiro, a rapaza confundeuse. Hostia, pero é moito de vin de beber que vexo ao fulano este máis guapo. Xusto, porque claro, estiva disfrazado do colega. En plan, nunca me gustou este tipo que iba así vestido. E ahora de repente a mesma roupa noutra persona sí que me gusta. Que confusión. E pois vai moita gracia o que o tipo di. Solo foron 2 segundos. E apartei a rapaza. Vamos, non che leva 2 segundos apartar a rapaza. Apartala así. Ao mellor en vez de 2 segundos foron 2 caixas de condóns. E a segunda foi cando... A ver, me cago en Dios. Pero, o sea, como ten que ser de currado o disfraz? Quer dizer, eso quero tocar-me Joana. Sabes, aí tiña que ser eso, un equipo de atrezo de vestuario e de maquillaje increíble. Sí. Pero eu, joder, voulle pedir que me mande a foto do colega e a foto dele. No. Para ver se hai tanta confusión. E que mande a foto dos daños. Como ten el o pómulo e como ten el o dedo. A ver quen ganou. O parte médico. O parte médico. Joder, pois encántame. Se tedes algunha historia por aí, podedelo mandar. E o máis importante. A chavala que? Que non vai papar ao final. Molaba moito ter un programa aquí en Galicia, rollo El Diario de Patricia, porque ahora levamos estos 3 e sería espectacular. Sería pero tremendo. bueno. Outra cousa que me mandan esta semana, un chaval que mandou un mensaxe que di: tiñedes que facer unha sección de borracho ou meniño, na que contades historias que lle pasaron a xente e hai que adivinar se foi de pequeno ou de borracho. Ajá. Vale. A mí hai unha cousa que me gusta moito, que é que a xente me faga o traballo. Eso. Vale, a ela mandadelle xogos, a min vídeme partir a leña, vale? E hai que ser generoso con todos. Claro, hai que contar unha historia e hai que adivinar se é dunha persona borracha ou dunha persona dun cativo, de cando eras pequeno. Vale. Creo que a historia das hostias de Ourense non vale por esta historia. Como que non? No patio do colegio fun disfrazado do colega e partille a cara e pasa que en vez de pulpo a mellor tiñan que ser fosquitos, pero a historia valía. Mira, vouche contar unha miña, a ver se sabes se me pasou tanto borracha ou de pequena. Vale. Meu pai chámase José e eu chamáballe César. Vale, a ver, si é de borracho mal, porque, hostia, unha cosa é beber e outra estar beber hasta o punto de fallarlle o nombre a teu pai. Xa que lle falles a moza, podes levar complicacións, podes acabar tamén en urgencias pero sin comer pulpo. Pero que te olvides o nombre de teu pai, hostia, moita borrachera de Dios. Ahora, un neno que non sabe como se chama seu pai, xa non é que sea, é que é triste, ese pobre huérfano. Vale, vou dicir unha cousa, unha pista. Non foi unha vez. Vale, esta é a historia de borracho. Porque non é que non te acordes, é que che fai gracia chamarlle a teu pai por outro nombre.
Entonces... Esto é borrachera completamente. Dices que borrachera, É pois borrachera. isto é... Pasoume de pequena. Pero bueno, ten unha explicación lógica. Tío. Lógica seguro que no. Terá unha explicación. Ahora. Meu pai chamase José. Pero para abreviarlle o nombre chamabanlle Josecito. Josecito, Sesito, Sesi. Chamanlle Sesi, todo o mundo. Vera. Parece por normal. O sea, a historia está aí, parece por normal. Que un fulano se chame Sesi. Pero, claro, eu sabía que se chamaba Sesi. E dicía, pero cal será o seu nombre de verdad? E tiña unha caricatura moi grande del que puñe debaixo César. E dixen eu, coño, chamase César. Pero César era o nombre do fulano que pintou a caricatura. Hostia, tardei mogollón en darme conta. Vamos a ver. Claro, a ver, estaba pensando eu que é moi ilógico. No, porque como encaras a teu pai a preguntarlle, papá, como te chamas? ¿Sabes? Porque... No, que sí. No, pero é verdad, porque é algo que se dá, porque como un fillo vai onde a seu pai e di, papá, como te chamas? Porque sería como en plan, este rapaz non está atento, sabes? Tens que estar un poquinho pendiente da vida, que non sabes nin como se chama teu pai. Entón, claro, tendo que como nena, generouche dudas. É que son gilipollas e o que hai. Vale, vouche contar unhas rápidas que nos mandaron os seguidores, porque como ás veces preguntamos historias de cativos e historias de festas e de borracheras, teño varias aí jardadas e vouche dicir, ti tenme que dicir se son que lle pasaron de neno ou de borracho. Vale? Vouche vou dicir o titular. Espera, non me farás a trampa de contarme unha historia dun neno borracho? Molaba. Mira, primeira. Pensei que se saltaba como Superman podía voar. Neno ou borracho? Pero chegou a realizalo? Sí, Houbo hospital? non sei tanto. Borracho, seguro. Neno! Hostia. Vale, confundir a mesita de noite co baño. Neno ou borracho? Borracho, segurísimo. Segurísimo. Sí. E ainda Non podes confundir a mesita de noite co baño. E ainda cerras abres o caixón, mexes e depois cerras porque iso é tirar da cadena. Pois efectivamente, borracho. Ole. Outro, vomitarlle enriba ao cantante da Panorama. Neno ou borracho? A ver, esta historia hai dúas persoas que a poden contar. O fillo do cantante da Panorama, que seguro que lle vomitou por riba, e Kiko Rivera. Os dous poden contar esta historia. Neno ou borracho? Neno borracho. A ver, é moi difícil vomitarlle ao cantante da Panorama se és neno ou se és borracho. Podían subir aos nenos ao palco, claro, desto de... Claro, Neno, subid ao Eu palco. a Panorama de cantar Michael Jackson. Non tiña unha canción Michael Jackson que subían os nenos. É verdade ou non é? A ver, Michael Jackson tiña querencia polos nenos, pero non sei se lle fixo cancións. Joder, pero... Quero dicir... A Panorama ou estuvo mal? Cantaba unha canción de Michael Jackson que era... Como era? Ojalá cando cantas. No, tío, No, joder. a Panorama non pode subir aos nenos ao palco, porque para subir ao palco da Panorama hai que ter prevención de riesgos laborales, porque son 7 metros de altura, como chica o rapaz. Guarda chido, joder, dios, que xente lista hai aquí. Despois hai xente que di... Manu, a Panorama xa non sube nin aos da comisión de festas. E, home, si, cando se gana o partido solteiros contra casados, depois suben a recoller o premio, O Panorama xa non non che fai iso, no. Van de estrictas. Porque agora están... Claro, se fai no el trío bomba e cousas así. Claro, e a Panorama dixe, nós non subimos a amateurs. E entonces que fai Lito aí? Entón, non me dixeches, borracho ou non? Vomitoulle por riba ao cantante da Panorama. Isto é historia de borracho. Correcto. Veña. Para. Vamos a deixar pasar así. Hostia, vomitoulle. En que circunstancias? en plena actuación. Porque imagínate que fulano estaba vendo a No, coño, foi... A ver, é que, vale, non quería dar moitos datos, pero foi que se iba a liar con el. Con un deles, non dixo quen sea, non sei de cando foi, non sei se é de agora ou de fai tempo. Hostia, máis heavy ainda. Porque vomitoulle Claro, na boca. Se non estás borracho, non te les con ningún cantante de orquesta.
Podes liarte con un cantante de orquesta sin estar borracho. Si estás drogado. O sea, a mí me dio gracia que a historia fora que estaba o fulano vendo o panorama, sabes, co palco aquí, e de repente que vomitou a chorro, en plan... Arriba. Claro. Que asco, tío. Aí sí que sería brutal. Ai, aí digo, ves, isto justo de moitos que están de moda son os coleguitas, fantasía pura, son super fanática deso, Hostia. Porque justo de moito, eu vou contar unha anécdota de los coleguitas. Unha vez fun a, non sei onde foi, bueno, por ali a Sanxenxo, a Lanzada tal, estaban o combo dominicano actuando nun bar e había que pagar como 10 ou 20 pavos. Carallo. E dixen que iden polo cubo como dominicano. E fomos ao bar do lado, que estaban os coleguitas. Gratis. E tipos tocan cancións do como dominicano. E vin ao como dominicano gratis. O sea, é que me parece unha fantasía. Que se invento, o sea... Vai que o pague, joder. É perfecto, É perfecto. Los coleguitas, a tope. Porque xa temos cabeceiras e non pedíamos xa. Venga, coleguitas. Coleguitas. Sé de coleguitas. Aí, non pido tampouco un merenguito del todo mal. Non, tampouco gramo. Xa se pillaron a base de Verdos internet. son normales e verdos son normales. Non era así. Hostia, vexo que non sabes como é un merengue. O único merengue que sei cal é o de comer. O de bailar, vale un pouco regular. Vale, seguimos co xogo. Venga, historia de borracho ou de neno? Borracho, pasou ya un borracho ou un neno. Toquei o cu a miña nai. Hostia. É que Amigo. un neno toca yo sin ningún problema. Non. Aí de chaparreta, de broma. E un borracho é un enfermo. Home, equivocadamente, joder. Non, puto ser de broma tamén. No, equivocadamente. Rollo, quería dar unha cachetada no cu a unha chavala e doulle a súa nai. Con que chavalas andas, tío. Bueno, digo como foi. Cando que dixeches equivocadamente pensei que ibas a dicir equivocadamente, el quería darlle a seu pai. Que ten cabeza, quería. Nah, de borracho fijísimo, borracho. Porque un neno non... Iso é. Correcto! Venga, chanzo arriba. Vale. Outro. E un bocadillo de nocilla con chourizo é a mellor comida do mundo. Cousa de borracho ou cousa de neno? E un bocadillo. Bocadillo de nocilla con chourizo. É moi de borracho isto de comer porquerías. Ti cando estás borracho que lle mandas para chegar á casa? Vomitar. É o que máis me sabe. Bocadillo de chourizo con nocilla. Claro, pareceme bastante... eu como borracho... É que son moi mal borracho. Se me poño a facer un bocadillo con nocilla de borracho, acaba a cociña que parecen os baños dunha gasolinera, porque todo salpicado, todo fatal. Pero claro, un neno teñe que facer a merienda a súa nai, e eu entendo que unha nai gallega, se lle di, faime un bocadillo de chourizo con nocilla, dixe, ou chourizo ou nocilla? No, que pensas que somos aquí a casa da mandioca? No, de nocilla, sabes, Claro, pachar. claro. Comes os dous. Borracho que chega tal, e porque ademais o borracho ten isto moito de pensar que as cousas que fai borracho son geniales. Dicir, comí un bocadillo de chourizo con nocilla. Tuvo moi ben, tuvo moi ben. Borracho. Pois é unha historia de neno. Ah, mierda. Pero sí, un pouco de tal. Outra. Dale. Pensar que os petit suisse se fan con sangre de formigas. Que? Espera, reflexión, vale. Igual escoitou que hai veces que se usan bichos para tintes así vermellos, pode ser, sabes? Ui, para. Carla Núñez, nena ou borracha? Porque eu non me estou enterando de esta moi. Eu que sei, estou intentando buscar sentido á reflexión. Sí, vale. A ver, que se fan os petit suisse Como é? Con sangre. formiga. A ver, Canta formiga tem que matar, para fazer un petit suisse. Canta formiga tem que matar. vamos a ver. Isto é un trauma, Isto, a ver. Si é un neno,
Hostia, un neno super listo. Home, listo. Me Super cago en Dios. traumado. Ten que buscar aí unhas conexións mentales de fan con hormigas e presionanas para sacarlle o líquido e facer un petit suisse e pues claro, non me gusta o petit suisse, entendo que ao neno non lle gusta. Son pequenos os petit suisse. Por iso de formiga, se non sería sangre de toro. Os Danone, non? Os Danone normales son con sangre de toro e os petit suisse con sangre de formiga. Tampouco sei se as formigas teñen sangre, agora que o dixes. Entonces, sí que me... Claro, podes abrir unha terceira vía. Neno borracho ou porrero? Porque isto sí que sería moi de porrero. Pero eu creo que... A ver, veña, aposta, Eu joder. creo que un borracho lle pode ir a cabeza a formigas. E por río, non che contaba cousa, mocho, que ti non sabes. Ti colles as formigas e aplástalas e con eso sale un líquido que faría o Vale, ti dices borracho. de pitisui. Fa de pitisui. Historia de borracho, borracho. Pois, efectivamente, a historia de neno, joder. De neno... Vale. De neno regular. De neno que en vez de ver o xabarín vía la 2. Que eses nenos non estaban ben. Vou poñer la O 2. como se chama o Félix Rodríguez de la Fuente, chamábase? Sí, Félix Rodríguez de la Fuente chamábase Félix Rodríguez de la Fuente. Esa era a tua pregunta. É que quixen facer unha referencia así cultural e dixen, a ver se me sale ben. Bien intentado. Lo conseguiste. Vale. No. Outro titular. Isto foi un borracho ou a un neno. Sacaronme do río uns feirantes. Uf. O sea, caeu ao río. Sí, as feiras son pola mañán. Os feirantes Exacto. irían pa a feira. Este viña Exacto. de zumbarse 74 tróspiros e hostia, por E depois río. iba para a feira a comprar un cabalo. No, iba como os do outra historia, iba pa feira a comer o pulpo. E por eso caeu no río. Porque si fijo. Ahora imos, e ahora que pa casa? Que está todo cerrado, José Carlos, vas pa casa. Xa imos comer o pulpo aí á feira, que está buenísimo, pago eu todo, e xa verás. E antes pasamos por onde o río, que está resbaladizo e é moi bo para andar borracho. Ai, espera. Moitas gracias a Andar de Xaneira que se suscribeu. E suscribirse é dinerito. E todo el dinerito... Porque estamos facendo ca cuenta da Telejaita. Todo el dinerito que deades cas suscripcións vai directamente para a ONG Telejaita Sin Fronteras. E probablemente acabará ingresado na cuenta de Estrella Galicia. Que repades. Pois eso. Falando de Estrella Galicia. Teño aquí os caixos aínda. Si, non me dara cuenta de que non me deches a cerveza. Dime, está ben o chiste que quedas ti cas caixas. Eu, sí, o chiste. O chiste de que quedas cas caixas. Nos estamos rindo aínda todos. Verdad que nos rimos moitísimo con ese chiste de que me jodeches 2 caixas de birra. Cara, que dache que cervezas que dei, sí, que dei, e ainda non me tiño na vera, que é o peor de todo, aquí están. Aí están unha. No, joder, están todos, o que pasa que... Pois mira, de lleno de aquí. unha jódeme que non me ardeas, pero máis me jode que non me ardeas e tampouco as bebas, porque iso é pa joder. Sí, porque se polo menos as aproveitas. Bueno, déxame seguir con isto. Esta conversación hostia. non me interesa. Sí, claro, porque pierdes. Borracho, historia de borracho. Iban a comer o pulpo despois da borrachera, caeron e os feirantes sacaron do río. Vale, ti dis que un tipo caeu ao río e sacaron uns feirantes do río, é unha historia de borracho, e eu dixo que é efectivamente unha historia de borracho. Toma! Sí. E a última. The last one. Creer que podía convertirme en super guerreiro, pero só conseguín cagar por mí. Ai, por favor. Ai, Porque, por favor. a ver, intentando convertirte en super guerreiro fixemos todos moita Como forza. te intentas convertir en super guerreiro? Como? Como te intentas convertir en super guerreiro? Xente do chat que dixa, non hai ni un que che dixa que non o intentou. De verdad. Xogamos Pero con faz nós. así moi fuerte e xa te convertes en super guerreiro. Bueno, ti inténtalo. Ao mellor convertete en super guerreiro, ao mellor cagas por ti. Son as dúas opcións que tes. Entón ti pensas que isto lle pasou a un neno ou a un borracho? Hostia, que para chegar a cagar por un.
Pode ser que fixe, como Pajo, pode ser que esteas de borrachera, fagas a broma de "Son un super guerreiro", e hostia, vou un momento ao coche. Pero, claro, de neno, hostia, pero de neno. Eu creo que de neno ten máis sentido para parar que de borracho. Non, porque ti estás facendo forza. Sí. Moitas gracias a Juan Tato pola suscripción. Te queremos, guapísimo. Love in the air. Ti dis que é de borracho. Hostia, aquí están dicindo que non o fixeron. Que non o fixo. É que eu nunca o fixen. Tampouco, A miña lógica di neno. Tampouco. As ilusións borrachos. É que Claro. este xogo debates entre a ilusión e a lógica. Claro. Pero eu quero dicir unha cousa, que aquí Manu puxo que un cativo... Eu son do 2000 e nunca fixen isto. Entonces Carla unes en plan, sí, eu tamén, como se ela tamén fora do 2000, sabes? En plan, sí, eu tamén son unha chavalita, tamén. Perdón, eu no 2000 era unha nena. Vamos. Ti no 2000 xa tomabas Pero tengo que cubatas. contar, no 2000 tiña 6 anos. E xa tomabas cubatas, o que eu dixen, que... Ui, A ver. espera, que hai moitos suscritos, teño que darlle esas gracias, non? Home, sí, porque como van a ir para ti. Ari Pérez, moitas gracias. E a H444, gracias polas suscripcións. Sois todos moi guapos. E ativouse unha mierda del tren del hype, non sei que non sei que é iso. A min, eu de tren, o único tren que conozco é o tren que me leva pola beira do Miño. E non me saquedes de aí. Non me compliquedes o chollo, por favor. A ver, é de verdade, ou sea, é de borracho ou é de cativo? A historia do que quixo convertirse en super guerreiro. Vamos a ver, ti intentas te convertir en super guerreiro, faz forza, veñenche ganas de cagar, se eres un neno para, se eres un borracho vas con todo. Esta é unha historia de borracho. Pois é unha historia de neno. E na miña cabeza vai ser de borracho, lo siento. Vale, vouche contar outro mensaxe que nos chegou, vale? Que un chaval mandoume unha mensaxe porque subimos un vídeo facendo de nais de que un chaval nos contaba unha movida que lle dicía a súa nai, non? Como era a frase? O corpo non ten memoria. Non, algo así. O corpo ten memoria. O corpo ten memoria. Entón subimos o vídeo e o chaval díxonos que súa nai di frases como, en vez de Divinity, o canal de televisión Divinity, di Dimitri. Dimitri. En vez de Berska, di Breskas. Pero esa é aniversario, esa é aniversario. En vez de Pulambir, Pulivir. Bien, ese é clásico tamén. Clásico. E en vez de repartador de Amazon Prime, aí ven o Pime. E isto recordoume unha historia da nai dunha amiga miña. Anónimo, que... Anónimo, totalmente anónimo. Que un día chegou á casa e dixo, pois, veño de blanquear cartos da tienda. E quedar en blanco, como, mamá, de blanquear cartos. Sí, fomos á tienda e fomos blanquear 200 euros. Mamá, pero... Como que vais a tienda de blanquear 200 euros? E dilo tan pichi. E logo fun dar 200 euros para que me daran en billetes de 10. E bravo, esta señora non vai presa porque Dios non quere, joder. En vez de dicir fun cambiar cartos, fun blanquear cartos. Hostia, está moi ben, Utilizarán ao revés os narcotraficantes. Vou cambiar cartos. Bueno, que máis? Que pasou? Que no chat puxeron Ana punto. Mierda. Teño máis amigos. Moi ben, Dami Vagabón. Moi ben, hostia. Non sei, eu non sei se foi, eu non conozco, non sei, pero fixo moita gracia. Que xa o dan por suposto que... Vale, vamos lanzar unha idea que tuvamos outro día, porque que lle parece a xente do chat? A xente do chat. Outro día tuvamos... E la gente en sus casas, que isto despois subímoslo... despois vamos subir, sí, a Spotify, a iBooks e a YouTube. Outro día ocurreusenos, porque vemos que en todas as cidades gallegas hai estatuas
dedicadas a moitísima xente, moitas veces xente anónima que non lle importa a nadie, moitas veces xente famosa que non lle importa a nadie tampouco. Entón dixemos... Pero, espera, que hai gremios que se lle dedican super importantes. Creo que en Negreira hai unha estatua ás leiteiras, en Vigo creo que hai unha estatua aos pescadores, ou bueno, aos mariñeiros. Entonces, xa por profesións e así, que están moi ben esas estatuas. Pero notamos unha carencia. Notamos unha carencia, que é que por que non hai en ningún concello de Galicia unha estatua en honor aos cantantes de orquesta? Entón, alcaldes de Galicia, a ver a vos que vos parece, pero queremos lanzar esta proposta aos alcaldes todos de Galicia, porque ora veñen as eleccións. E creo que isto iba a dar moito voto. Entón, imagínate que vas ao ayuntamiento de patatín patatán e de repente hai unha estatua en honor ao combo dominicano. En honor aos coleguitas. En honra a Lito do Panorama. Bueno, Alito no, se lo quito. Voto en blanco aí, pero... Voto nulo. Voto nulo. Vamos a ver. Imagínate que nos estou viendo en directo algún alcalde. Por favor. Sabe, seguro. Non ten máis que facer. Ti creo que ten máis que facer, eu creo que... Ten un mogollón de cosas que facer ahora. Pasa olímpicamente, pero... Esto non se pode facer. E eu, como licenciado en Historia, sei que está mal, porque podemos acabar ca democracia neste país. Pero, se un alcalde lle fai unha estatua aos cantantes de orquesta, dame tempo a empadronarme e tiene mi voto. Ai, a mí tamén, Unha cousa, pode facer a estatua ao alcalde ou a oposición. Que xunte os cartos e que a champe donde sea. Aquí non hai partidos políticos, aquí non hai colores, aquí só hai un sentimiento. La gratitud hacia los cantantes de orquesta. Así que, do partido que sea, mi voto está en venta. Que está feo dicilo? Sí. Pero facédelo todos e eu non digo nada. Que vos poñen unha farola diante da casa e desalí con el votito. Pois eu tamén podo. E bastante máis importante isto. Digo eu, que é unha cousa seria. Vale, ahora moita xente dicíanos que fixéramos Twitch porque nos querían facer preguntas e tal. Bueno, se alguén quere facernos alguna pregunta, está aberto o chat, ímolo lendo. Pero eu dicía de facer unha cousa entre ti e eu, xa levamos 27, 28 programas feitos, non sei. Estás facendo isto larguísimo. Bueno, entón xa nos conocemos un pouco. Sí. Entón eu dicía de facer como un test de mejores amigos da Superpop. Imos facendo unas preguntas e temos que contestalas a ver se coincidimos na resposta. Bien. Vale. O sea, rollo Superpop, Bravo e Cosmopolitan, todo isto, sabes? Sí. FHM, Interview, cada un ten os seus referentes. Vale, entonces estás por aí un papel? Sí, porque de forma improvisada trouxen un papel e un rotulador pa aquí porque non sabía o que íbamos facer, porque isto... Vale, porque te avisei, porque de verdade non había ningún papel. Oye, que me está preguntando aquí unha persona onde cada están colgados os programas anteriores. No río a secar. Están en YouTube, en ebooks, en Spotify hai solo 20, porque para subir máis temos que pagar e non temos un peso. Pero todos están en YouTube e en ebooks. En Spotify están os últimos 20. Non digas que somos pobres aunque o seamos. Mira, xa lle contesta aí, sí, joder, que sodes un amor. Bien, Adrián, bien comentado. Non é que non subamos máis a Spotify porque haxe que pagar, sino porque non imos sucumbir ao capitalismo. Eso, non imos sucumbir ao chantaje de Spotify de que non tens que pagar para subir. Non, pues non quero. No, creo que é un chantaje de ebooks, non sei. Bueno, veña, que non imos pagar, hostia. Vamos a ver. Mira, eu teño folios de colores. Eu teño folios blancos porque son pobre. Vale. Temos que coincidir na resposta, vale? Hostia. Que? Pelirroja pon. Eu sei imitar a Telejaita, podo subir. Hostias, dale... Como se vai? A ver, pelirroja. Para. Estou encantado da vida de que faga isto, pero a tecnología non se nos dá ben algúns minutos. Se soubera de mil amores che metía. Pero vai moita gracia que non dixo metederme na conversación ou tal. Díxome
Podo subir, como que subo ao palco da orquesta en plan Lito, déxame subir que vou cantar unha. Pois prometemos que para o próximo programa imos intentar saber... Non para dar o labio, o que? Joder. Que? Non para dar o pelirrojo. Bo. Está timbrando abaixo porque ya... Pois, a ver, non son capaz de metervos aí aunque quiera. Pero prometo que para a próxima vez que fagamos un directo, probablemente para a semana ou probablemente nunca máis, vos... No, para a semana. Que escríbenos ao noso privado de Instagram e despois para a semana metemosche. Vale. E se alguén máis quere, ten algo que contar que sea hostia ou ten algún talento, que nos avise, que o metemos. Vale, pero eu son Chechu. A pelirroja é unha amiga, Hostia, pero... E roubache a cuenta de Twitch. Pero... Que é gratis facela? Chechu, me cago en Dios, pero... Hostia, Chechu, mira, mándame por Instagram do todo mal a imitación e poñemos o audio. Ahora mismo xa, en riguroso directo. Bueno, pero... En riguroso directo. Mándame un audio. Estás aí, Chechu, corto e cambio. A ver, isto é internet, ou este é o internet gallego. Chegará a Chechu dentro de un minuto ou dous, chegará a propuesta, depois... No mes. Despois vais a luz. Onde está, Chechu? Non te mataste, bom, está, Chechu. Non te mataste, Chechu. A ver, pero chegouche. Non mandarías desde a cuenta dunha amiga, non? Ai, que... Chechu, non está. Non está, Chechu. A mí non me chegou nada. Xa me lo enviou. Non me enviaste, Chechu. Pa Twitch usou dunha amiga. Pa Instagram a do pai. En WhatsApp ten o da abuela. Él non tiene nada a su nombre por lo que pueda pasar. Chechu, el espía soviético. Non hai ninguna prueba de que estea vivo. O DNI usa o de seu irmán. Que son parecidos. A ver, Chechu, que está toda Galicia esperando que nos mandes o audio. Ah, para, hai aquí audio. está. Temos Tome, audio. manda un audio, pon, tá. Un audio de 3 segundos, Chechu. A imitación é rápida. Ai, por favor. Espera. Pinta ben, Tedes que facer un Discord de todo mal e aí xe podedes invitar a xente a falar. Vale. Bien, Hanzo. E gracias a Zai Alroz que regalou unha suscripción. Ai, que non me para o audio. Non sei parar o audio. Temos a unha señora que non sabe parar un audio de Instagram e vos queredes que fagamos un canal de Discord. Sí, hombre, claro que sí. A ver, se hai algún informático por aquí que vis. A ver, vou poñer a imitación de Chechu. Da Telegaita. Vale. Non vai ben. escoitamos. Eu non escoitei, por lo menos. Non hai o. Oita. A ver, pon aí, non tes un móvil con máis personas, que andas co iPhone ese de mierda. Hoy si te la gaita, vean Oliver jugar contra Benji. Ah, bien. Como é Chechu que nin a voz é del, usa de outra persona? Coita. Ahora podes dicir ti, hoxe na Telegaita Oliver contra Benji. Veña. Non sei se me acordará. Veña. Oxe, na Telegaita, Oliver contra Benji. Ahora. Que? Estás facendo mal, hombre, non. Como estou facendo mal? Non teño unha sola posibilidade de facelo mal. Veña, vale. Vou poñer a de Chechu e despois falo ti. Hoy si te la gaita, vean Oliver jugar contra Benji. Oxe, na Telegaita, ven Oliver a xogar contra Benji. Ou fai no mellor Chechu pa min. Pa min fai no mellor Chechu. Vale, pois me retiro. Chechu. Chechu durante ao canal de Telegaita que do pa ti, Sí. en Herdanza. E a xente que ande borracha e que quera tocar os collóns ao da Telegaita e son da Chechu e rompeder os huevos para que vos grabe audios e mierda e vos se saque fotos. Ai, por favor.
Increíble, vale. Moitas gracias a Special Campi pola suscripción. Bueno, o mellor do mundo foi Chechu. Venga. Gracias por todo, Chechu. Chechu. Que facemos esta mierda? Espera que se suscribeu Zai Alroz outra vez. Dios, bien Zai, que se suscribeu 2 veces. 2 veces, podes suscribir a unha persona 2 veces. Suscribeuse unha vez, suscribeuse el e Chei por Chechu, no. Suscribeuse el e regalou outra suscripción. Eso, que, a mí que regalen, é que joder, tan boas personas que se para regalar. O sea, non, eu non quero nada para min, é por demais. Chechu! Chechu! Chechu, eu quero creer que sí. Gracias, Chechu. No grupo que temos, manda todos os días audios. Quen, Chechu? Quen manda todos os días audios? El. Si, ese son eu prestado as bandas. Non, mame, que outra é unha amiga. Ti non te estás enterando de nada. Eu teño que buscar unha persona joven que sepa un poquito de tecnologías. Que estará facendo aquí en África? Porque eu con esta señora non podo facer nada. Ai. Vale, venga. Vamos ca test de amistad. Ou pasamos desta puta mierda. Non sei, pero aquí hai un grupo de amigos inteiro, porque este tamén pon. Pero si va a montar un botellón ou algo que avise, joder. Sí, para levar hielos. Venga, dale. Vale. Imos xogar ao Test de test. amistad. Test de la amistad. Si queréis facernos unha pregunta, podedes, vale. Entonces, temos que responder o mismo, vale? Vas a fazer unha pregunta e temos que responder o mismo. Vale. Veña. Entón, pregunta para ti. Como para min? Telesaita. En que sentido? Eu, sobre min, a pregunta Tens que sobre min. responder sobre ti. E eu Vale. teño que responder o que creo que te ibas poñer, vale? Vale. Veña, Marcos. Ajá. Si foses un animal, que animal serías? Si fose un animal. Si foses un animal. Hostia, e ahora as letras leiránse ao dereito. Hostia, ese é un fillo. Si eu fora un animal, que animal Si sería? fores un animal, que animal serías? Temos que coincidir na resposta. O sea, que creo que te ibas a poñer? No, que serías ti? Ti que serías? E ti eres a que... Vale. É que... Eu mátome. Non sei escribilo. A ver, si ti tens que poñer que animal serías. Sí. Eu teño que poñer o que creo o que penso que eres, porque somos best friends. Discutible. Bueno, a ver, veña. Entón, a de 3 enseñámolo. Vale. 1, 2, 3. Jabalí, hiena. E ti por que se che veo dereito a min, no? Porque yo pago. E por que eres unha hiena, ti eres un jabalí? Porque as hienas son feas, valle todo mal, pero rinse. E así é mi filosofía de vida. Veña. E eu porque son un jabalí tiso normal. Outra pregunta. Que che vou facer a ti, vale? Non podríamos que animal serías ti? Veña, vale. Que animal sería eu? Vou escribir eu que animal sería. Vale. A ver, tú creo que está clarísimo, é moi fácil de isto. Que animal serías ou que animal eres? Exacto. Telo, sí. A de 3. 1, 2, 3. Un gatiño. Unha víbora, que cabrón. Joder, macho. Gracias pola suscripción Pelirroja 97. Pelirroja. Te llamo el corazón. Que non é pelirroja, que é Chechu é pelirroja. E hai un follón nesa casa que non se vai aguantar. Preguntan aquí, si fóramos un bocadillo, que bocadillo seríamos? Veña, vou escribir que bocadillo creo que serías ti. Que bocadillo sería eu? Sí. Bocadillo. Ti tens que poñer aí que bocadillo. Me cago en Dios, que estás me acabando o retulador. Un caballo. A ver. Vale. Que bocadillo serías ti? Eu creo que ti serías un bocadillo de bola con chourizo. Trifásico.
Cebola con chourizo porque te repites un montón. Sempre estás con esa, non me repito nada. Eu sempre son fresco e novedoso. Sería un trifásico porque llevo de todo, pero a veces sento un pouco mal. E porque só cais veces estamos borrachos os demais. Sí, eso sobre todo. Moitas gracias a Drástico que se suscribeu. Muchísimas gracias. Que bocadillo sería eu? Que bocadillo serías ti? É difícil, que bocadillo sería eu? Sí. Por aquí, espera aquí. O mío só me xojamos isto máis. O Telejaite dixo que Carla era un bocadillo de sándwich de merda. Sí que é verdad que o dixen. Sí que é verdad que dixeste, nada, saltamos a pregunta. Porque va a repetir o chistecito. Pregunta para Marcos. Si foses unha Spice Girl, cal serías? Se fose unha Spice Girl. Clarísimo. Lo tengo. Eu aquí non vou con bromas. Dale. Vale. Que Spice Girl sería Marcos? A ver se coincidimos. A dos deportes, no. Victoria, porque é la mejor. Victoria, la más guapa. Victoria, te quiero, Victoria. E porque votaban do grupo que non aguantan. Por iso Si, eres. pensas que non aguanta David Beckham. E mi poñe da polo cu ao grupo. Que ela deitas así no pechito de David Beckham todas as noites. E ti, que te deitas? Enriba do teu propio brazo que non te quere ninguén. Veña. Pregunta para min, vale? A ver se adivinas o que vou poñer. Si Carla fose un Backstreet Boys, cal sería? Non sabes decir, va a ser un. Si foras un Backstreet Boy, Sí. cal serías? Vale. Eu te. A ver se coincidimos. Vale. Telo. Veña. 1, 2 e 3. Non lle sei o nombre. Tucho dos Tunechos. Tucho Carter. Eran 3 irmáns. Vale, veña. Hostia, estou Vale, pensando eu esta que puxen Victoria, que puxen Victoria é Víctor. E Tucho é Víctor. É dicir, a Victoria dos Tonechos era Tucho. E o outro que iba en pijama era a deportista, claro. Ou eso que non me sei máis, Spice Girls. A ver, que máis tes? Vale. Esta pregunta, cuidado, Quen foi o primeiro crush famoso de Marcos, de Telejaita? O sea, o primeiro famoso ou famosa que te querías zumbar. Hostia, vou por unha vez na miña vida vou responder serio. Veña, eu tamén. E isto solo unha generación o vai entender. A ver a quen se quere zumbar, quen é o crush de Telejaita. O primeiro crush, Natalia do Top Fijo poñen aí. Ui, aquí hai moitas apuestas. Sabrina, Ana Quiro, Pili Pampín. Vou non dicir de verdad. E vou non dicir con mano corazón. Non podes volver a dicir porque isto é moi ridículo. Pero a primeira de verdad. A primeira de verdad, veña. De verdad, isto vou e máis vou non razonar e vas a saber por qué. Pamela Anderson. Bueno, vou hacer que Shizuka. Escoita, vamos a descubrirles e despois miramos o que pon. Veña. É que Shizuka era un pibón. Vale. Veña. A de 3. 1, 2, 3. Brais do Val. Poi. Pícara. Vos acordadevos os dibujos que había de Ackerman? Pois unha pícara era pelirroja, tía un culazo, tetazas, era guapísima. E eu me la quería zumbar. Vamos a ver, estamos falando de crush famoso. Podes dicir a todas as persoas do universo e dis un dibuixo animado. Hostia, no. Pero ti sabes como estaba ese dibuixo animado? É que me dá ganas de buscar unha foto. Buscade pícara nos dibujos de Ackerman que botaban no Xabarín. Eso é. A ver, aquí dicían Pili Pampín, Chenoa, Jayoso, Natalia Dote, Pili Pampín, Ana Quiro, Sabrina, Leticia Sabater, Pamela Anderson, Ana Obregón, Shizuka, Carla de Todo Mal, sería unha resposta... Sí, perturbadora. Amadora dos Tonechos? Claro. A do Mechón, que é a do Mechón? Mira, Rastrojo.
De verdad, buscadia. Vale, ahora vamos a dicir quen ti crees que é o meu crush famoso, o meu primeiro crush famoso. Vale. Veña. Pero para. É que eu, claro, e en que ano estábamos falando? Do ano 2000 e pico? Coño, ao mellor non tuve un crush hasta os 27. Ti aposta. Pero famoso. Famoso, ao mellor non tuve un crush hasta... Ti aposta. O meu primeiro crush, veña. Lo tengo. Venga, David Rivera, va. York en África. Que hijo de puta. 1, 2, 3. Máis Iglesias. Quen é ese señor Guizo? Dani Guiza. No. Quen é Dani Guiza? Bisbal. Home, por favor. Aquí en África. Ai, tan desgraciosos, que ten gusta amante. De verdade que vos teño tan pinta de desesperado. Hostia, Bertigo Orborne. Barne Fraga, pero bueno. Punto de respeto. Fraga. Hijo de puta. Eu estou dicindo máis Iglesias e vas estar me poñendo aí gente. Kiko Rivera, non? Vamos a ver. Dixeches que Non era... pensabas que tú... Dixeches... Isto de que vai, contexto. A ver, vamos a explicar por se hai xente nova. Estamos facendo un test de mellores amigos. Alfonso Rueda. Perdón, Acaba de explicar. estamos facendo un test de mellores amigos. Entón, estamos facendo preguntas sobre ele, sobre min, e temos que ver se coincidimos na resposta para ver canto nos coñecemos, vale? Entonces, bueno, meu crush, Hermanos Rivera, os donos de Estrella Galicia, ese sí que son crush. Ahora dío de verdad. O meu crush. Sí, porque non pudo ser o teu crush da infancia, máis Iglesias cando sodes da mesma edad. Ah, pero quen dixo infancia? Dixeches antes, infancia. No, dixen famoso, o meu primeiro crush famoso, pero non tuve un crush así na infancia. Ah, no. Ti tiñas na carpeta, en vez de fotos da Superpop, tiñas a tabla periódica, non che toca os huevos? Ah, bueno, no, tiña Orlando Bloom tamén. Pues entonces... bueno, claro, No, Orlando no. Bloom non é famoso. No, porque non... A mí, no. Saleu en Luar? No, pois non é famoso. Esta é outra cosa. Veña. Outra pregunta. Se nos queredes facer vos preguntas, podedes, vale? Don Alfonso Rueda, de verdade, é que me ven super desesperado. O É que me ven desesperada, a ti puñenche a Sabrina. Pero como sabes que te ven desesperada? Eu a Alfonso Rueda non lle poño cara. Non sei se é un piropo ou si é como... Alfonso Rueda. Veña. Oxe no lugar rébolas. Vale. Para Telejaita, cal é a túa costumbre máis bochornosa? A miña costumbre máis bochornosa. Esta, vamos, non teño que pensar. Muller, botaron os palmazos de muerte, dame moita vergonha. Hostia, costumbre bochornosa. Non facer a cama. Que graciosos sois. Vale, a miña costumbre máis bochornosa. E vai me levar tempo, Hostia, é que non é fácil de explicar. No. Fixaron entrar na ducha. Eu non mexo a entrar na ducha, Eu mexo desde fora. Pois imagina, por fora do... Vale, Eu teño. a miña máis bochornosa. Hostia, pero que teño que pensar? Eu teño clarísimo. Limpiarse con mantel. Despois de cagar, que é un... É que eu non fago nada bochornoso, porque xa son un bochorno eu en sí mismo. Dale. Para cousa. Bochornoso, pois... Peidear debaixo da sábana e despois cheiralo. É que tanos todos. Eu creo que vas facer un... Pasar detrás do palco, marcarse en Mercedes Milá... Placer de dioses. Eso non lo pillo. Dale a voz a mezcla máis rara de Cubalí. Vale, veña, Espera, que facemos digo algo máis bochornoso e non o pensei. Veña, hombre. Que é bochornoso? Dame un exemplo. Joder, o que están dicindo aí, cajar detrás do palco, mexar na ducha, que sei. Non lle vexo nada malo. Non cortarme con pelo. Darlle a volta aos calzóns cando non ten limpios. É que vou empezar a xogar ca xente do chat, porque... Sí. Nada. Como se non tuvera costumbres bochornosas o fulano este.
É que vou poñer unha tontería, porque... Boa, non te diría. Veña. Eu teño, Vera. Eu teño. Se has suscrito con Prime, Huerti 8 Gaming, gracias. A mí dame vergonza mexar sin botar un peido. É que non me vai o retulador. Dios, é que todo mal, E aquí para unha persona, por favor, non caguedes debaixo do escenario da panorama, claro, porque ali hai xente. Vai mexar, vai morrear, é feo que haxe xa todo cagao. Sí, a Veña, ver. telo. Sí, bueno, enseño, pero despois leo, porque... Vale, cal é a costumbre máis bochornosa que ten Telegaita? 1, 2 e 3. Tides usar os mesmos calcetins un mes. E non nos pés, vale. Eu puxen perder o corta uñas e botarlle a culpa a túa nai. Que jalipollas. Gracias, Vale. Alejatori, polos bits, ou polos cheers, ou polos... Cheers? Cheers. Eso. Mentira, non perdín o corta uñas. Vale, creo que non fai falta contar xa a miña historia máis bochornosa. Podemos pasar a outra pregunta. Sí. A miña costumbre máis bochornosa. Pero de vergüenza ajena, De vergüenza Vale, de ajena. vergüenza. Eu ya vergüenza. teño super pronto. Sí, A mierda. costumbre de unha Carla Núñez máis bochornosa. A miña Que é costumbre máis máis falo seguido e é un puto bochorno para todos. Xa sei cal é. É dicir, eu teño estado Eu con non sei ela... como se escribe, con V ou con V, bueno. Que? Non darlle as cervezas á Telegaita, efectivamente. Eso está super feo. Teña. A costumbre máis bochornosa de Carla, que nos avergüenza a todos, é... A ver, pues, enseña ti primeiro. Cantar, é verdad. Eu puxen revirar os ollos. Este rollo de... Ai, que bochornoso! A ti sí, porque me dixeches... Que bochornoso, por favor. É que fago así cos ollos, como a toda a puta población. Pois ahora vou poñer unha de verdade, hombre, que me calentaste. Vale, vou poñer outra. Vale, teño, Veña, este sí. Agora vou ir a joder. Este sí, Vou veña. poñer esa mierda. Que ya está, joder, Vou veña. contar unha de verdade. ¿Cuánto estás escribiendo? Para que sepa toda Galicia o bochornosa que eres. A costumbre máis bochornosa real de Carla é comer os mocos e non só os dela. Que sepas. Non, eu puxen vomitar os cubas libres. Si, eso é de vergüenza. Debería darche vergüenza. Non me pinta máis o boli, hai que vou cambiar de boli a grafo. Ou acabamos o directo. Ai, para que aquí fixaronnos unha pregunta, joder. Cal é a vosa mezcla máis rara? Ah, xo, joder. Eu poño tú e tipo a miña, veña. Viches que eu ni siquiera dudei en que fora de Cuba Libres. Ah, eso me enteño. A A mezcla mezcla máis máis rara que fixamos algunha vez, vale. Ah. Pero ti vas poñer a miña ou a túa? Non, vou poñer a túa. Ah, vale, eu poño a túa. Hostia, a túa sí que non sei. No, pero primeiro poñemos a túa. Hostia, non sabe como vai o seu propio xugo. Ai, Vale, a miña primeiro mezcla máis poñemos a rara. túa. Sí. Veña, mezcla máis rara. A miña. A ver se acertas. Buah, fijísimo. Veña, Nervioso. va. É que Veña. aparte é unha locura. Voy a decir una cosa antes de enseñarla, ya no lo hago. Mentira, cochino. 1, 2 y 3. Tequila con trina. Esta sí que acertamos, Cando de beber nos fallamos. Oh, vale, a ver tú. Aquí dixéronse bromas, pero cando se falou de alcohol fomos algo. Vale, a túa mezcla máis rara. Bueno, que Mezclar- fixeras algunha vez, non ten que ser que bebas agora. Mezclarme contigo foi bastante. A mezcla, Hostia, vara, claro, ahora estou me acordando de outra. vale, a ver se acerto. A mezcla máis rara que fixo nun Cuba Libre, Telegaita. A ver se Vale, acertamos. vou poñer, eu creo- vou poñer dúas, Vale, eu creo que a teño.
Aquí poñen recomendación licor café, nata líquida. Pero que candades vos. Pero ese rollo de que o leite corta o alcohol, eso é verdade? Son leyendas urbanas? Son cousas de nada? Eu bebín sempre alcohol e nunca me corto unha corrida. Non sei de onde sacades de que se corta o leite. Cancelar directo. Vale. Cal é a bebida, a mezcla dos cubatas máis rara que fixo Telejaita? A ver se acerto. 1, 2, 3. 43 con Coca-Cola? No. Martini con zumo de piña? Eso está riquísimo. Vodka. Y vodka con martini. 2 cubatas top. Os lo recomiendo. Cuidado ca segunda, porque más de 3 ya es peligroso. Más de 3, qué asco. Vodka con martini. Lo mejor del vodka y lo mejor del martini. ¿Qué es? Que emborrachan. O sea, non me gusta ni o vodka ni o martini. Imagínate xuntos. Bueno, a mellor xuntos justo. Claro. Por ejemplo, a mí non me gustas ti, pero cando te xuntas comigo, bueno, pasable. Vale. Pregunta. Esta é pos dous, vale? A ver se coincidimos. Si tuviéramos que combinar os nosos nombres, como sería? Por exemplo, este rollo de Brangelina, sabes? Brad Pitt e Angelina Jolie, Brangelina. Sí, Se hubiera que combinar un nombre máis o meu. Vale. A ver se acertamos, vale? Veña. Temos que coincidir. A mí o meu nombre, o sea, o meu é chulísimo. O meu é perfecto. Teño. Eu teño. Vale. A ver se acertamos. Eu creo que acertamos. Veña. Virusquillo, gracias, te queremos. Con locura. Vale, 1, 2, 3. Telecarla. Ai, que cargai. A ver, non máis o meu, é como Telecarla. Sí, Dios. claro, te jode. Todo que sea quedar por arriba para ti es lo mejor que hay. Vale, Hostia, si forades un pueblo, cal seríades? vale. Ti, veña. Si Telejaita fora un pueblo, cal sería? De Galicia, entendo. Ah, imos vir de Galicia. Do mundo. Eu non sei tanto de geografía. A mí xa me matas, A mí xa que me de... De Galicia. Pon aquí que ten que ser de Galicia. Vale, de Hostia. Galicia. Aquí va a puñer Santa Copa. Mierda, tamén. Vale, xo teño. Pero joder, primeiro, ti ou eu? O teu xo sabemos que era Santa Comba, joder. No, Como non? iba a poñer la lin, porque sempre estou cocido. Veña, a ver, o teu. Que pueblo... Meu. Que pueblo sería o de Galicia? Ya. Aí matáchesme. Non tes? Sí. Non o teño eu. Vale, que pueblo sería de Galicia? Que pueblo? Ah, bueno, para. No, sí. Claro, non é tan fácil. Non é tan fácil porque non creo que me dian unhas hostias pola calle, claro. Diana do Mal. Vale. Si fose un pobo. E que pobo pode ser, chavales? Vale. Ponteulla. Ponteulla? Pode ser Ponteulla. Ai, Dios, non sei, estou nerviosa, non sei de que pueblo ser. Ai. Eu xa teño. Vale, pois eu tamén. Veña. 1, 2 e 3. Ribeira, Pontevedra. Eu puxo en Ribeira porque, como nunca se sabe se se escribe con B ou con V, eu tamén estou moitas veces desorientada na vida, pois por iso. Eu puxo en Pontevedra porque vas de moderna e tes poucas luces. Vale. Veña, máis preguntas. Vale, esta é para os dous á vez. Temos que contestar en plan os dous á vez. Se aos dous nos gustara a mesma persona, quen sería? Como? Ui, non me enterei.
Se aos dous nos gustara a mesma persona, se a ti e a mí nos tuera que gustar a mesma persona, Para triscar, veña, sí. para foder. Sí, veña, Por que quen sería? poderíamos discutirnos de follar? Sí, sí. No, este para min, no, para min. Vale, ese rollo, vale? Vale. A quen? Vale. Por que poderíamos discutir? Por quen poderíamos discutir que nos... claro, aquí teño que pensar que me gusta a min bueno, a ti gusta todo o mundo, así que por ese lado non teño fallo. Unha pregunta. Ten que haber unha certa posibilidad ou é a pura fantasía? Cierta posibilidad, veña. Vale. Que así, se un día está por aquí nun campo da festa, podemos entrar. A ver a quen elixe. Ahora sí, King África, están moi graciosos con King África. Que solo somos amigos en Instagram. Y alguien le mandó privaditos al otro a alguien y Alan le dijo, no, chavalita, te estás confundiendo. Está casado, Alan, cuidado. ¿Está casado? Eu creo que sí. No comería. Ai, titelo. Ai, eu non, que nervios. Ay, qué buena pregunta. Qué buena pregunta nos fixeron para despois. O da orquesta. Guau, qué chula. A ver, Vale, va. vale. Vale, ai, Dios, que nervios. Unha persoa que nos gusta os dous, que nos gusta os dous. Veña, vou arriesgar. Eu creo Abel que vou poñer esta Caballero. Que é para follar? E Abel Caballero xa non fai esas cousas. Veña, de 3. 1, 2, 3. Pili Pampín. Manu Tenorio. Bo. Que asco. Que? Eu prefiro a Pili. Venga, venga, venga. A ver, é que a mí non me gusta facelo con xente morta. Quen está morta? Que gilipollas. Vale, entón vamos facer a pregunta esta que nos fixeron aquí. Como era? Que orquesta seríamos? Que orquesta Preguntou seríamos? Zai. Zai, barra baixa, al Roz. Que orquesta Que orquesta seríamos? Para. Vale. Que orquesta serías ti? E depois que orquesta sería eu? Vale, que orquesta sería? Eu sería... Ai, Dios, que nervios. Vale. Merda, estou poñendo nerviosa. Tranquila. Que orquesta sería eu? Que... Ostras, estou poñendo super nerviosa. Porque claro, como me gustan todas as orquestas non quero quedar mal con ninguna. Porque aquí mucho jiji, mucho gaga, pero depois andamos a privaditos cos contactos da orquesta. Cañita Brava y sus muchachos. Veña, O los players. Hostia. A ver, para. Estou poñendo nerviosa. A ver, vou poñer a miña orquesta favorita. Vale, acabouse. Porque eu, si son dunha orquesta... É que puxo un. Carla sería o combo. Xa que a música da se lle ben, pero cantar non tanto. Que puxen? Puxen como dominicano, ti que puxestes? A Panorama, por qué? Porque é moito lucerío, moito despliegue, moito camión, pero non hai nada dentro. Vale, ti, vamos a facer que orquesta serías ti. Ah, sí, clarísimo. Buah. Vale, a orquesta que sería Telegaita. Esto está clarísimo. Só de su dúo, caramba. Vale, dalle ti. 3, 2... 2, 1... Trío los desconjuntados. Que gilipollas eres. E ti dis os Os satélites, por satélites. qué? Porque son vello, pero ainda manejo, ainda, Teño o meu salero. Vale, a ver, que preguntas puxeron por aquí? Que programa reality show seríades? Que programa reality show? Vale. Que programa? Programa ou reality show do mundo, non? Que puxo? Nacional ou internacional? Vale, primeiro vamos contigo. Veña. Veña, va. Primeiro vamos comigo. Eu sería...
Dios, trates unhas preguntas moi difíciles. Teño que aprender a que me collan as letras no folio. Vale, la tengo. Que programa de televisión sería, Carla? 3, 2, 1... La voz. First Dates. Verde, cabrón. La bodia, outras normas. La voz, porque vai xente que canta un pouco regulinchi, pero bueno, están aí intentándolo. Cantan regulinchi, pero dan moita pena antes de cantar. E Oye, aquí, Nest. Joder. Vale. Ti, logo, xogamos, logo ti. Ti que programa que serías? programa sería eu? Que programa sería eu? Hostia, pues... non sei que programa pode ser eu. Vale, que programa Ah, sí. Que cabrón, un puño callejero, o sea, hai que ser hijo de puta, hai que ser hijo de... Espero que sea callejeros, viajeros e que non me estés chamando drogadito, a ti te lo digo. Vale, que programa sería Veña. eu? Pois non se me ocurre, pois é un tipo super Vale, teño. serio. Teño. Saber y ganar. Sorpresa, sorpresa. La isla de las cornamentas. Gran Prix. La isla. hostia, La... Se creía en la cocina. The Tonight Show with Paco Ledeiro. Lluvia de estrellas. Vale, vamos a ver si acertamos. ¿Qué Vale. programa sería? Telejaita. 1, 2, 3. Eu digo el Club de la Comedia. La ¿Ti? ruleta. Eu digo la ruleta, o sea, eu digo el Club de la Comedia porque nunca dá o que promete, nunca dá comedia. E ti, la ruleta por qué? La ruleta. Porque hai un tío moi guapo. Dan voltas. E xente de fondo cantando como, di, como, Claro. Hai xente que non está ben da cabeza e un tipo moi guapo. Me siento identificado. Super martes, poñen por aquí La noche de Robert, ya que no vales, por favor, de Galicia. Bueno. Hostia. Que personaje? Este Seina, espera, que non me acordo o nombre. Que personaje seríamos de Shin-Chan? Non me acordo o nombre do tipo, pero... Escribe. Ah, Quen serías ti? vou buscar no móvil. No, pero quen serías ti primeiro? Quen sería eu? Si, home. Xa o teño, pero escribe, home. No, espera. Quen sería eu? Que personaje de Shin-Chan sería Carla? Non vale Shin-Chan. É unha pena porque ti Shin-Chan, se podes andas co Guaire todo o día. Ah, joder, claro. Como se me pudo olvidar. Vale, veña, que programa sería eu? Que personaje de Shin-Chan sería Carla? Buah, facilísimo. 1, 2, 3. Anai. Kazama, porque eres unha pija e sempre te crees que lo sabes todo. No, sería Anai porque en canto me xiro empezo os hostias con muñecos. No, ese non era Anai. Ese Claro, quen era? Ese era Anai de Shizuka. No, Anai da nena. Ai, vale. Anai de Shin-Chan andaba hostias con Shin-Chan. Uy, qué poquita cultura de Shin-Chan tenemos. Eu dicía que andaba hostias que Anai, vale. Chavales, Anai de nené. temos que cancelar a Carla. Non sabe os personajes de Shin-Chan. Vamos a funala en Twitter. A empezar a sacarlle de que antes era nazi e ahora tamén. que non se queda de nada. Vale. Que máis logo? Cretes que sigamos? Non vos a hora de ir para a cama. Como se suele dicir, este xente quererá ir para a cama. Esta xente son eu. É que me dá pena, aquí tanto movimiento de xente que Sí, cortar pero o programa. a mí tamén me dá pena que estou gastando folios e o planeta, sabes, o planeta non ten culpa das nosas chorradas. Estes folios vou nos reutilizar, vale? Ai, é que eu estou utilizando todo o tempo. Vou Vale, facer entonces. o mismo que facen no traballo co que escribimos nos folios. Que é limpar o cu con eles.
Bueno, que debuxos da Calleja seríades dos que puxeron ao largo da historia da TVG? Que debuxos. Eu creo que... Xa non escribimos, non? Xa paramos. Sí, que xa me tomo, hai que escribir. Está moi cansado. Debuxos da Calleja. Eu creo que Na ti... Calleja. Que? Sí. Sí, No, poñían debuxos, Sí. é que eu xa mezclo cales había na Calleja e cales había... O problema da televisión de Galicia é que, claro, poñen dibujos que son fantasiosos. Pero depois poñen o Galicia Noticias, que é ainda máis fantasioso. Entonces, crecemos que non sabemos cal é a realidad. Porque diste, a ver, no dos dibujos é máis serio que no das personas. Entonces, cal é a realidad? Vivimos nun mundo... Sí, depois hai personajes como Paco Lucero e diste, este personaje, o sea, non dibujo animado. Vale, eu... Ti serías Oliver e Benji. Oliver e Benji nunca votaron na Calleja. Te van a funar, te van a cancelar en Twitter porque non tes puta idea do que é a Calleja nin de nada. Que polo votamos na Galega? Vaca e Polo, sí. Hostia, pois va que polo, sí, ese gustame a min. Que non é de gustar, cal serías ti? Ti serías... Pois eu Son Goku, porque todo arreglas a hostias e está super feo e hai que saber o que é o diálogo e as persoas temos sentimientos e non lle podes andar a patadas na canilla á mínima. Pero bueno, non é unha conversación para ter aquí con xente diante. Onde vai Chechu, por certo? Chechu, onde se iam marchastes? Chachu. Chechu. Eu sería Ren e Stimpy, ou Stinky, ou su puta madre, que eran uns dibujos asquerosos. Sí, ver, xa din aí Twitch, estamos en Twitch, Marcos, non en Twitter. Sí, pero eu quero que a funedes en Twitter, non aquí. Quero que lle Chechu, poñades, andes por aí. quero que lle sacades fotos de cando estaba metida nunha banda latina. Los Coleguitas. Sabes que Carla foi baixista de Los Coleguitas? E o que pasa é que chegou un día que dixeron os Coleguitas a non nos fai falta baixo e botarnos. Aquí Chechu, Chechu, mándame outro audio imitando a Telejaita así podes pedir o programa. Contratamos a Chechu. Venga, si... Veña, para o próximo directo, Chechu, si queres para o próximo directo, o sea, metemos, vale? Vale. Con el sueldo... No, Chechu, tengo que dicir. Con el sueldo base, O sea, ganando sueldo mismo, base, ganando claro, mismo que ganamos nós, efectivamente. Onde me quedou Chechu? Aquí está, Dios, é que Chechu é máis eficaz. É non como esta mona que lle dixo, hai que preparar o do Twitch, botoume 15 días. Veña, va. A ver que nos manda o Chechu. Pois fai o programa con Chechu, xa que Chechu é tan genial. Fai ti o programa con Chechu e eu fago con... Eu que sei, pois con... Con Pelirroja. Chica Dramatoski, que faz o viernes? Chechu non lle gustan os audios de máis de 3 segundos, polo que vexo. Porque eso xa é traballar. Máis de 3 segundos é traballar. El aplica o pos-audios e pos-eso. Eu hasta aquí. Mandame outro audio de 3 segundos, parece suficiente. Bella, dalle. A ver, igual debería escoitalo antes, por si No, te cosa aquí baja, vamos con pero... todo. Vamos con todo, veña. Bueno, hay que ir marchando, me cago en Dios. Sí que vai ben. Bueno, puñe outra vez. Hay que ir marchando, me cago en Dios. Efectivamente, cagous en Dios. É o Telejaita, sí. Sí. Vou no confesar, Chechu soy yo. Vale, pois... Que vos parece? Deixamos aquí o directo. Sí, eu creo que a hora e media está fantástico. Se seguíramos un pouco máis, dividíamoslo para a semana... O sea, poñíamos, imagínate, 1 hora para esta semana e outra hora poñémoslo para a semana que ven e botábamos 15 días sin facer programa. Pero como te pudo dar Dios tal carencia polas matemáticas? Que dis, temos 1 hora gravada, poñemos 1 hora agora e poñemos 1 hora outro día, pero non te das cuenta que 1 hora... Seguimos un pouco máis. Vale. Seguimos un pouco máis e así partimos e facemos... Non cola, non. A ver, vou te dicir aquí, entre tú e yo, que non nos escoitan. A ver, despois isto borrámoslo. Vale, mira, a ti, a túa familia non te quere. E daí pode estar no fallado toda a noite. Pero eu terei que ir a dar que sigo vivo, polo menos, sabes? Te avisastes de que vamos facer un directo? Eu normalmente intento que non se enteren de que existo. Porque se non hai bronca. Entonces eu intento pasar pola vida en plan... Vale. Pois nada, deixamos aquí o programa.
E eu xa con que haxa, que se pudera emitir, me parece acojonante. Sí, gran prodigio de la técnica. Falouse, moita xente dixo que non iba a ser capaz. E fun capaz, puxen a andar o Twitch, fixen un Twitch e andaba dicindo que non, que si era un inútil, que si non facía o amor desde fai 15 anos, cousas que vos gusta moito decir. Pois é verdad. Sí, Marcos, verdad, a ver, hai que dicilo. oita, arrímate. A ver, acaba, despide, non me arrima nada. Que? Iso é verdad, joder. Xa, pero non hai que dicir. Coño, pero que dices, tampouco dejas mentiras, joder. Xa, pero, o sea, por exemplo, ti ves a Kiko Rivera e non lle dis que feo eres, Kiko, no. Coño, pero non Que vai sea verdad. Que sea verdad, non lo dices. A ver, chavales, queredes que fagamos máis directos? Metédenos presión por aí, porque non ganamos nada facendo directos. Bueno, pero pasámoslo ben un pouco. Se pasamos igual de ben facendo ti máis aos horas. Venga. Vale, pois nada, xa sabedes. Cando facedes máis, ainda non acabamos. Pero vamos a ver, chica dramatos, que ainda non acabamos, joder. Me cago en Dios, macho. Bueno, que vos iba a dicir, coño? Que despidas. Sí, eso, que despida. Seguídenos, xa sabedes, en YouTube, en ebooks, en Spotify, en TikTok, en Instagram. Compartídenos todas as vosas porquerías e trangalladas e historias e preguntas, todo o que queirades, porque eso despois lemos todo, ainda que pensedes que non, lemos todo e despois comentamos aquí as anécdotas ou todo o que queirades, vale? Que nos mola moito interactuar con vos. Así que, nada, queremos un montón, xa faremos outro directo, prometido, prometidísimo, e seguimos en contacto. Ti, unha cousa. Que? Sabes? Ven aquí. Eu quero ir cenar, teño fame, son gallego. Escoite, levo unha hora e media sin comer, estou desfallézcome, que... Isto é importante. ¿Qué? Sabes apagar o directo? Sabes a que lle podoña que dar para parar? A ver, eu vou facer a portuguesa. Vou apagar as luces, vai quedar todo un negro e irán marchando eles. Vale. Vale, veña, vamos a ver se somos capaces de apagalo, veña. Además, non te preocupes, porque como están todos drogados como Chechu, con que non falemos, eles xa pensan que se acabou. O importante é estar en silencio. Vale, se non quedamos así congelados, en plan, como se si cortara, vale, Claro, veña, quedamos congelados. Quedamos congelados, va. Entón, por mí xa estaría. Chao, Sigi.